boa. É de atún. É atún. Repíteme moito. Non, é verdade, te repite, sí. Teño unha acidez depois co atún. Que tal, Xurxo? Moi ben. Onde che mandaron sentarte? Dixeron a algún sitio? Non. Ostras, Onde queiras. Aquí. que é isto? Hoxe traio unha sección que espero que polo menos funcione. Fracaso total, como sempre, esta non? vez non pode ser. Ahora vente pa aquí e falo aquí. Vale. Vale, pois nestas datas, bueno, todo ano, a xente, pois, abre botellas de viño na casa, non? Sí. O que bebe viño. Poden pasar este tipo de cousas, que Que por forzar o corcho... que che caia o corcho dentro. Que che caia o corcho dentro. Bueno, a miña casa pasa bebes igual, Bebes igual, con sabor a corcho non pasa igual, está bo igual. Pero vin un vídeo nas redes sociais, porque eu estou todo o día nas redes, ao final, vin un vídeo dun tipo que era capaz de sacar o corcho dunha maneira que eu non vira nunca. A ver. Entón, trouxe un vídeo para que o Vamos a ver. vexamos. Este chico nos va a demostrar una increíble técnica para sacar el corcho de una botella de vino atrapado en su interior. Primero saca una bolsa de plástico y la enrolla dejando dos lados abiertos, metiéndolo por la boca de la botella hasta la parte abierta y con algo de fuerza succiona parte del líquido y comienza a empujar hacia arriba, logrando atrapar el corcho. Hace un poco más de fuerza logrando sacarlo con éxito. Mala pinta ten, Si desta non vai, marcho, Que é unha bolsa normal. É unha bolsa normal, bueno, ten que ser algo dura. Bueno, pero é unha bolsa, é unha Unha bolsa. bolsa normal, nin trampa nin cartón, ou nin plástico. Vale. Vale. Ese vídeo está maldito porque non é succionar, é botarlle aire. É soplar, non succionar. Non é chupar. Non é chupar, é meter. Dixen a vale. No, eu nada. Antes de eso, non traías un rollo que era de... Era sorpresa. Eso é sorpresa. Si Vale. se funciona así. No, vale. Eu faría... Outro probacho. No. Eu probaría antes o outro, No, Porque é que isto non che vai salir. No. Eu creo que non. Vamos con todo, ten que salir. Podo probar eu? Fai. Eu probo outro, entón. A ver. O sea, Tens que facer así. debes Vale, tirar. como unha estaca. Non podes doblar así porque senón non pasa ben o... O sea, está así. E esta é a parte de arriba. Sí, pero tens que facer así un reto, como unha vela. Xa sei como vai a movida. Tú metes a bolsa así toda e pos soplas. Claro, que se hinche. pola presión, colle o corcho e sácalo. É que é moi fácil. Vas probar tú. Vale, Espera, pero está bonita, Esta. quítame a min unha e probamos os dous ao mesmo tempo, se queres. Vale, entón probamos o outro. É que eso é unha fantasía. Non temos abridor. Ah, no. Bueno, teño. Ostras, eso é espectacular. Alguén sabe que é isto? No. Parece unha linterna. É unha agulla. É un bombín. Sí, parece eso para inflar as Mira. pelotas. Sí. Entón, É unha agulla. Isto sácalo, porque ven así para poder guardalo. Non sei se está vendo. Entón, mételo no bombín. E o darlle as voltas, vale? Pero é unha agulla. É un bombín normal. Non entendo. É para que escoite que bota aire. Vale. Vale, entón, isto que consiste en meter a agulla dentro do corcho que pase po fondo e despois hinchamos e por presión o tapón ten que sair. Ten cuidado, que pincha moitísimo. Isto hai que metelo por aquí no medio. No medio, ten cuidado ata o fondo. E que pase po... O sea, hai que metelo todo. todo, Aí. vale. E agora Falo tío, falo eu. Fai, dai. Hostia, isto non o fixe nunca, a ver se vai estou para a botella. Isto non probache? No. Bueno, pero por que iba a explotar? Porque lle metes aire. Claro. Vale. A ver. ¡Oh! ¡Ostras! Pero mola muchísimo. Guapísimo. Pero qué guapo eso. Hostia. Non contaba, iba a tirar ca botella. Ostras. Wow. Eu quedei impresionado, non probara isto, E vexes como fai, pum. Esto está moi guapo, esto, E agora podo meter este dentro para facer contigo. Sí. Pero temos aquel para probar. Ai, agora non entra para baixo.
Ostras, tedes outra preparada? Ui, esta xa non me ten tan boa pinta, Pero probamos con esta ou probamos os dous? Sí, pero a mí non me vai salir, A ver, metes a bolsa Metes a bolsa... ou aberto para arriba. Sí, Vale, e metes a ver. ata... Aí máis ou menos. Toda está baixo. Sí. Mete. Mais? Máis. Por qué? Bueno, vale, ben. Entón agora temos que... Buah, guapísimo isto, Quedei contentísimo, non salía nunca nada, saliu hoxe, cara. Mira. Vas soplar aí ou que? Agora tes que facer así e tes que soplar. Isto vai Espera, hinchar. o sea, abro a bolsa aquí. Abre a bolsa. E Vale. sopla ata que non podas máis. Bueno, no que non... Sí, sin desmayar. sabes. E despois tes que coller para que non saia para que o quede o aire, aire dentro, vale. e lanzar, vale? Vale. E agora temos que tirar. Mima, teño viño por toda a mao. Vai. Outra vez, verdad? Ah, mira, o de Robert vai. Cago en 10. Mais. Tira. E ese vai. Vamos. Vamos. Robert, tens que chupar un pouquiño. Pero que pasa? A chupar. Non, hai que soplar. Pero ti xa lo echaron unha vez? Sí. Pero como vai isto po lado? Bueno, se non o viño xa está... Aí está. Non ten ganas, Vaya ese, que ese, Mima, teño viño tan no pelo. ese é o que mola. O outro é unha mierda. Ese é o bueno. Vai, Ese é o bueno. Vai. Ah, é espectacular eso, Buah. Non hai maneira, Vamos facer unha cousa. Que faz? No. Queres probar outro, que? Esterco, Que no. Pero esta botella vamos a deixar aquí toda a semana. Se ve unha persona de público alguén que o día quitado, leva 50 euros de lotería. No. Boa idea.